falo da improvisación, aquí imos o tema da improvisación artística, porque neste libro, de algún xeito, utilicei métodos ou estrategias artísticas que están fora da literatura. Eu, de alguma maneira, vivo entre dous mundos, entre Galicia e o Reino Unido, e a veces tamén entre diferentes tipos de actividades artísticas e culturais. Aquí está un libro de literatura, no Reino Unido, en Inglaterra, pois toco nun grupo musical, e fago performance, e actúo en diferentes variedades, noutro tipo de actividades, non? Entón, chega o momento que, cando me sentei a escribir este libro, que xa había moito tempo que non escribía un libro, o último fixo hai casi 10, 12 anos, senteime, porque me pedía o corpo sentarme a escribir, e decidín facelo, decir, vou incorporar todo o que estuve facendo todos estes anos noutros campos, e un destes campos no que estuvera traballando é o da improvisación. Eu facía improvisación vocálica, improvisación de movimento. Entón dixen, vou incorporar isto, o que aprendí noutros campos, e metelo nun libro. Entón, neste libro, aínda que ten un formato de novela, publicase nun libro de unha colección de narrativa, é teóricamente unha novela, ou como dixe un crítico, unha antinovela, chamémoslle unha novela de narración, pero realmente ten aspectos que parece que saen fora da literatura. Entón, un deles é que utilicei a improvisación. Cando se fala de improvisación, moitas veces, moita xente pensa, improvisación, chegas a un sitio, faz o que sai, e xa está. Entón, eso podémoslo facer todos. Evidentemente, podémoslo facer todos. O que pasa con un improvisador, ou a persona que improvisa, realmente ten que traballar moito antes, traballar no estudio, para cando chegue o seu momento, saiba improvisar. Quere dicir que saiba de alguma maneira conectar con moitas partes de si mesmo, tanto corporais como emocionais como de pensamento, para poder improvisar. Entón, de algún xeito, introducí nesta novela algunhas destas técnicas. Quere dicir que esta novela sigue sendo para mí tamén un pequeno misterio. Hai cousas que acontecen aí que estaban totalmente non preparadas. Quere dicir, e así é como empecé a traballar neste libro. Quería que este libro me sorprendese a mí mesmo e que ocurrisen cousas que eu non sabía nin por que estaban ocurrindo. Entón, existe, evidentemente, eu escribín e pude escribir cousas e despois, se non me gustaron, quiteinas. Pero hai cousas que empezaron a aparecer aí, a gromar dentro do libro, que eu deixeinas que fluísen, que aparecesen, e deixeinas vivir, e traballei con elas, que partiron desta improvisación, e despois decidín en deilles forma ou levelas dun sitio ou outra, non? Pero utilicei este tipo de técnicas. Entón, esta é un pouco a razón pola que hoxe traigo o tema da improvisación artística. E a razón pola que invitei a Alejandro Vargas é porque tuve a fortuna de coñecelo durante a pandemia, empezamos a traballar xuntos, improvisando, el musicalmente, eu con movimento e con voz, fixemos uns pequenos, e inmediatamente mirámonos e dixemos, aquí hai algo que conecta, que funciona, entendemos, porque cando traballas en improvisación con outra persoa, ten que haber unha conexión, un vínculo que as dúas persoas se recoñezan. Entón, eso pasa ou non pasa. Non quere dicir que un sexa bo e outro malo, quere dicir que son sensibilidades que se tocan ou non se tocan, e fluyen ou non fluyen. Entón, cando empezamos a traballar xuntos, empezamos a traballar e creamos finalmente un proxecto conjuntamente que se chama Mais Alalá. É un proxecto que está baseado nun libro, que está inspirado nun libro de poemas de Manuel Antonio, de 4x4. Entón fixemos, Alejandro veio a Inglaterra e gravamos ali 19 pezas, 19 poemas de 4x4, 19 pezas traballando con improvisación e con outros. Entón fixemos eso
e próximamente imos sacar unha colección de postais con 19 postais con 19 pezas musicales, unha caixinha, non? E actuamos varias veces actuamos en Santiago, no Principal, en Rianxo e en Coruña. Quero dicir que creamos un proxecto conjuntamente e parte do que fixemos conjuntamente ten que ver ca improvisación. Entón, parecíame, por iso, bueno, para quen non conoce a Alejandro é un músico, primeiro que foi moi recoñecido en Cuba, no mundo do jazz, pero que evidentemente ten unha formación tanto de jazz como de música clásica moi importante, moi sólida, e que participou xa en Galicia pois, noutros proxectos moi interesantes, como fixo música de Xané, os arranxos de Granel, de Eugenio Granel para a Fundación Granel, que se expuso, bueno, que no que actuaches na Cidade da Cultura, fixeches algo tamén ca Filarmónica de... Sí, lo de Chanel. De Chanel fixeches ca Filarmónica de... Entón, quero dicir que xa é un músico cunha tradición galega tamén moi importante, cubano-galega moi importante. Entón, da mesma maneira que eu traballei con improvisación de movimento vocálica, el traballa con improvisación musical. Entón, gustaríame que el pudese explicar a importancia que ten a improvisación na túa área. Despois, se queredes, falo un pouquiño do libro, un pouco da complexidade do libro, pero falaste un pouco desto? Vale. Perdoade mi galego cubano, eu ya estoy aí. Bueno, lembro que a primeira vez que quedamos para traballar, estábamos traballando sobre un escritor chino del siglo XIII. Ahí fue donde conectamos, empezamos a traballar con eso. Y luego o viaje comenzó y al final remató en Galicia, ¿no? La improvisación, la verdad es que hay muchos años que estoy dedicándome a improvisar, desde que estoy estudiando. Yo me gradué de música clásica en Cuba y al mismo tiempo venía de familia de músicos, entonces tenía ahí a los músicos jazzistas muy cerca que me enseñaban cómo introducirme en este viaje, ¿no? Cuando llego aquí a Galicia conozco a varios músicos improvisadores, Las Legido, Pablo Sabanes, una serie de personajes de aquí de Santiago de Compostela muy importantes, muy queridos también. Entonces, sumergirme completamente en el mundo de la improvisación. Por los años que llevo viviendo aquí, 13 años ya, hice en varios proyectos donde la improvisación siempre marca un poco mi identidad, ¿no? Con relación a cómo es mi proceso de trabajo, ¿no? Cuando hice o disco de Eugenio Granel, cuando hice un disco de Chané también, ainda que unas músicas eran mucho más tradicionales y otras músicas pues inventéme un poco también, porque los bocetos que cogí de Granel eran bocetos que apenas tenían no remataban nunca ninguna pesa, ni tampoco, o sea, son ideas que el tipo, imagino cuando estaba viviendo fuera de esas cosas, él tocaba violín, tenía lembranza y morriña de Galicia, pues se ponía a tocar y al mismo tiempo cogía un lápiz y empezaba a escribir en papel. Entonces, eso fueron lo que Sofía me dice que trabajara sobre eso, y yo muchas cosas de estas las inventé un poco a dramaturgia de la música, conectándola con el mundo del surrealismo, ¿no? Todas las películas de Bretón, toda esta serie, ¿no? Luego, hay una cosa que me vincula mucho a Galicia, desde que estoy viviendo acá, que es trabajar con lo material de aquí. O sea, tanto a nivel de literatura como a nivel de música. Entonces, cuando Solís invitóme a ser parte de esta búsqueda, ¿no? Sobre Manuel Antonio, fue también muy interesante porque yo conocía poco de Manuel Antonio, pero ahora sí conocí bastante, porque tomamos este libro completo, ¿no? Y un poco todo el mundo en que él vivió, toda esta experiencia que él tuvo cuando era joven, cuando estuvo en Omar tanto tiempo, y después, a raíz de eso, pues otros grandes poetas y poetisas también galegas, ¿no? O proyectos interesantes porque, como bien dice Celis, la improvisación es algo
que sucede en un momento, pero detrás de eso también está todo a preparación intelectual a la cual uno después tira, ¿no?, de ahí, para saber, voy a coger por esta rúa, pero voy a tirar con esta intención intelectual. Entonces no puedes llegar vacío, no puedes estar hueco, ¿no? O sea, no puedes inventártela en los aires para pensar que estás improvisando. O sea, tienes que conectarla, digamos, con alguna gravedad que tú tengas, ainda que el público, las personas sepan de dónde sale o no, pero que tenga gravedad, que tenga peso, que pueda soportarse en el tiempo, ¿no? Entonces, eso es lo que pasó también un poco con los discos que hicimos allá en Brighton, que pudimos también poner aquí en Galicia para que la gente pudiera estar en los conceptos, y tanto fue la improvisación que definitivamente a la hora de escoger las piezas que iban a quedar nos costaba mucho, porque a veces o desenlace que al final atopábamos no final del proyecto era casi más interesante que lo de principio. Entonces era una pieza única, entonces ahí había como esa especie de colocar todo material en un digamos un soporte, ¿no?, un soporte digital en este caso. Definitivamente me he convertido en un improvisador. Ya cuando voy a Cuba, la gente ya dice que ni me conocen, ya ni me conocen, ya dice que muchos dicen que ya no soy cubano, que ya soy galego, y a mí me siéntame muy bien también, porque aquí he podido tener un espacio realmente de una calidad de vida espectacular para poder seguir desarrollando mi interés intelectual por la música, que al final es lo que más me interesa. O sea, no estoy marcando exactamente ninguna ruta para llegar a un fin, pero sí que estoy profundizando mucho, y Galicia y la improvisación justamente me da esa oportunidad de poder conectar muy profundamente con el conocimiento que me interesa en este caso, para poder desarrollarlo. Y qué suerte además que puedo linkearlo a la cultura local, ¿no?, a la cultura galega al final, ¿no?, con los poetas. Hemos hecho esto con relación a Manuel Antonio, pero realmente para mí la suerte es conocer a Celis, ¿no?, porque al final Manuel Antonio hizo su obra, Manuel Antonio no necesita de nosotros para que la gente conozca su obra, pero no si necesitamos profundizar en la historia galega, en lo que pasa aquí con la literatura, en lo que pasa con el arte aquí, porque de alguna manera también somos los responsables de que esto llegue fuera, si tenemos ainda oportunidades de poder tocarlo y hacerlo fuera. Por ejemplo, en Brighton la gente no entendió galego, pero sin embargo fue tremendamente maravilloso como la gente reconocía o son, ¿no?, del lenguaje, de la propia manera en que te mueves, de la propia sincronía que hay entre la rítmica de lo que tú haces y de la propia poema de la palabra. Entonces, eso es muy interesante. Y como músico extranjero, que ya casi soy más nacional que extranjero, la verdad es que para mí es casi una responsabilidad, ¿no? Si al final estoy desarrollando una gran parte de mi carrera aquí, vine con 29 años, ahora tengo 42, me estoy quitando mucho. Pues definitivamente me he convertido en un músico antes y después. Entonces ese después se lo debo a Galicia, se lo debo al tiempo, al buen alimento, al buen tiempo, a buenas personas, a buenos amigos que tengo aquí, a buenos intelectuales que conozco aquí, conozco unos cuantos, que tiran de mí siempre, ¿no? Y la improvisación definitivamente es mi herramienta para presente, futuro y más para allá. Máis alá. Máis alá, eso. Bueno, imos facer despois temos unha pequena sorpresiña que imos facer, pero doume de conta que ao falar tanto do tema da improvisación e iso, non estamos falando etcéteramente. Entón, vou dar unha pequena introdución ao que é o libro. E entón despois facemos aí o que vamos facer, se facemos algo. Etcéteramente, basicamente é un libro, chamemos de complexo no sentido de que non é unha historia que moi sinxela de que ocorre isto, unha aventura, e acaba, un desarrollo dun personaxe, é un libro chamemos de enciclopédico. Hai libros dentro de libros, hai un libro que está escrito por un personaxe
e o escritor dese libro convírtese en un personaxe dentro do libro. Hai unha persoa, unha lectora que está lendo ese libro e esa lectora convírtese en un personaxe dentro do libro. Entón empezamos a ler e de repente encontrámonos que nos dan paso a outro libro. E ese é o libro do que farei agora, que hai un escritor, hai unha lectora, hai personaxes dentro dese primeiro libro que aparecen despois máis tarde. Entón é un libro dentro del libro con personaxes que se cruzan entre unha parte e outra. Hai dous escritores, un escritor que se chama Alfabeto, que escribiu ali un libro, e hai o escritor eu, Xelis de Toro, que tamén aparezo dentro do libro. E os dous temos problemas para os nosos propios libros. Un ten uns problemas, trata de escribir o seu libro, trata de tratar cunha editorial que lle publique, outro tamén está ali, Xelis de Toro tamén está ali, pagaron un adianto, quere que termine o libro, non o dou terminado, entón estou buscando como solucionar o problema de que eu non podo terminar un libro, e a editorial está dicindo, pagamos un adianto, tens que pagar isto, ou acabas, ou levamos a xuicio, e eu teño que buscar soluciones como acabo un libro que non podo acabar. Quero dicir que é un libro que ofrece moitas, vaise por moitos sitios, por iso hai tantos temas dos que vou facer unha serie de conversas, non? Entón, un pouco unha idea básica é que hai un escritor aí dentro que quere escribir unha obra sublime. Entón, anda buscando como poder escribir esa. Entón, digamos que o máis constante dentro do libro é un escritor que se chama Alfabeto, que quere escribir unha obra sublime, sabe que a súa única maneira de ter unha vida en calma e acougar é lograr escribir esa obra sublime, que o deixe en paz. Entón, para poder conseguir eso, encontrase en multitud de problemas e busca multitud de solucións. Eso é un pouco o que podo dicir basicamente do libro. A razón pola que aparece tamén, e tamén me liga isto a Alejandro, é que tamén aparece a temática de Manuel Antonio. Dentro das moitas cousas que aparecen dentro do libro, hai unha secta, unha irmandade que se chama Irmandade da Letra, que sigue o libro de 4 a 4 como se fose a súa, chamemos a súa Biblia. Eles pensan que a través do libro de 4 a 4 atoparán o saber universal. Entón estudian ese libro e siguen ese libro. E entón este personaxe Alfabeto ten un encontro con eles, e invitan a participar. Entón eso un pouco é o que nos liga tamén a Alejandro Mesín, que quere traballar sobre Manuel Antonio. A temática de Manuel Antonio tamén aparece dentro do libro, non? Entón é un libro que ten moitos temas. Por iso onde falamos de inteligencia artificial, por iso se falamos de improvisación, que é unha estrategia interna dentro do libro, unha maneira de traballar o libro, porque o argumento apareceron cousas dentro do libro que a mí que eu non sabía nin porqué, e as explorei, deixeinas, aparece isto, a donde me leva? Non sei a donde me leva, pero vou seguir. E iso parte un pouco da improvisación, por iso estamos así, non? Entón, despois vamos dar a voz para quen queira facer preguntas ou ser isto, pero pensamos que se cadra podíamos facer, Alejandro máis eu, algún dos pequenos experimentos que fixemos cando nos coñecemos, que foi precisamente a primeira vez que traballamos xuntos, foi dentro dun hórreo de gelo que está aquí. Traballamos dentro dun hórreo que era un hórreo que construiu un escritor, Ramón Chao, ali en Bastavales, construiu un hórreo onde ele escribiu. E foi onde acabei de escribir eu tamén, etcéteramente. O libro, etcéteramente, acabouse de escribir nese hórreo. E durante a pandemia, algo así, xuntámonos no hórreo e foi onde fixemos os primeiros que facemos cos nosos datos. Entón, vamos a facer un pouco improvisar unha cousa de 3 minutos, 4 minutos de vocalización, movimento e isto, non? Entón, eso que vamos fazer, isto evidentemente non está preparado, como podedes imaginar. E ainda que é unha improvisación acústica, sonámbica, vocálica, e, digamos, pode servir de ilustración de un pouco
de estrategias utilizadas dentro do libro. Evidentemente, hai outros procesos, pero pois veña. Isto que facemos os nosos ratos libres. Así é como empezamos a traballar conjuntamente. Iso non se pode facer algo así directo. Este é un pouco o mundo da improvisación. Que sale de aquí? Que sale da improvisación? Pois sale realmente, para mí, o importante da improvisación é unha estrategia artística, porque eu os primeiros libros que escribín, eu tiña un plano. Eu sabía o principio e o final, e o medio e como se iba. Evidentemente, cando estás escribindo, empezan a pasar cousas e marchas dun sitio para outro. Alfredo Conde saberá moito desto, non? Que tes un plano, o vas seguindo, pero de repente a man vaise por outro sitio. Pero neste libro foi diferente. Este libro quixen desde o principio que a miña cabeza non escribise o libro, que non fose a miña estrutura mental, que non fose a miña cabeza decir, quero dicir isto. Non, eu quería ver e investigar que é o que quería dicir sin saberlo, que fose aparecendo. E é un pouco o que nos pasou a nós agora. Eu non tiñamos idea do que íbamos facer. Queríamos ver que é o que ocurre. E ás veces como artistas podes facer improvisación no estudio e se cadra nunha improvisación sale unha peza que dice, isto pode acabar sendo unha canción. Ou outras veces simplemente a improvisación é improvisación por si mesma, non? É válida por si mesma, non? Entón, non sei, se agora se queredes vos comentar algo, facer preguntas de algún tipo, alguna cousa, ou
diálogo, non sei, si é un pouco extraño un pouco ter unha presentación dun libro no que nos poñemos, nos colgamos unhas campas, non é exactamente o uso, pero bueno, se tedes alguna pregunta acerca do libro ou acerca do que falamos, pois benvida. Bueno, parabéns, digo, porque a verdade que é fantástico. É certo que aquí as presentacións temos tido de todo, con lo cual sorprendidos quedamos, pero que moi ben. Eu, desde a miña parte rígida mental, que sempre digo, e o asumo, e cada vez vou crecendo, vou intentando, creo que é necesaria esa certa flexibilidade para crear, non? A algunas personas nos custa moito, e sobre todo porque creo que pertenecemos a unha especie pedagóxica con determinadas edades onde é moi difícil abrir a mente, que ao final creo que é un pouco do que se trata, non? De esa improvisación no fondo tamén, é dicir, é un pouco deixar crear, deixar fluir, é dicir, estou segura que hai uns canales, non? Como decías ao principio, que nos que chegamos aquí, iso para a miña parte parabéns, porque, bueno, é dicir, para mí, que son unha pedra mental, como digo, normalmente intento ser flexible, me costa moito, e me costa moito a improvisación, porque é algo que además, que creo que cando improvisas as cousas salen moi de dentro, moi do corazón, é dicir, hai moita alma en toda esa improvisación, pero que son, para a miña parte, parabéns, e bueno, e o público, como sempre, estou segura que alguna pregunta nos salirá por aí e algo a poderán aportar. Seguro que... Javier, que tú eres aí da prensa, que sempre ten unha pregunta. Estaba recordando un pouco a outro tipo de outra xente, non? Que tamén, digamos, que basou a súa diferenciación como filósofos ou como literatos precisamente na capacidade de antepoñer o que lle salía pola cabeza, non? A manterse nunha posición reglada, non? Imagínome, ao que parece moi diferente, non? Quero dicir que parece como unha evolución, non? Cara a unha improvisación ainda maior, non? Por lo que vexo, sin ter leído o libro, que eso tamén pois, é unha limitación, pero realmente ao kafkiano, non? Por exemplo, non? A idea de poder superar un pouco a ficción, ou mismo Eugenio Granell, de que tamén si xa teño lido algunhas cousas, capaces eso de deixar en algún momento determinado que a cabeza vaya por diante da persona, non? Do individuo, máis que a persona, do individuo, do que ti sabes perfectamente que eres ti, ou do que se espera de ti a hora de escribir, ou do que ti mesmo queres comunicar no momento dado, de repente dices, bueno, hasta aquí quería e agora, bueno, non? Eso vos pasa tamén cando, supoño que cando facedes algún tipo de performance desta como a que agora tedes, e a verdade é que, bueno, pois sorprende, que eu creo que o primeiro fin que debe ter tamén en algún momento determinado a expresión artística, non? Debe ter esa capacidade de sorprender aos demais, non? E ao mesmo tempo, pois, oye, queda sempre ca dúda, non? De saber se ese é un privilexio que nos vides a contar, non? De que a vos tocou poseelo, ou se é practicable tamén na intimidade por calquer cidadano normal, non? Sí, é practicable, é unha disciplina, é aprender a facelo. Quero dicir que todos temos a posibilidade de improvisar, pero tamén podes aprender a improvisar. Quero dicir, todos podemos improvisar a facer algo, pero evidentemente, se desenvolves persoalmente con traballo unha serie de disciplinas, tens un abanico amplio de posibilidades. Por exemplo, vou mencionar Alejandro, está aquí, trouxe aquí, quero dicir, ele pode tocar o piano, pode tocar a percusión, pode tocar calquer instrumento, entón ten un abanico moi amplio de ferramentas e habilidades, entón pode improvisar con moito tipo de cousas. Evidentemente, se tes menos ferramentas para improvisar, non? E ademais tamén é aprender a esquecer, quero dicir, cando un improvisa ten que esquecer que o están mirando, que ten que esquecer que o mundo o está mirando, que os demais o están mirando, ten que
aprender a conectarse interiormente. Entón, é unha disciplina que a pode facer todo o mundo, pero exixe un traballo. Exixe o traballo de aprender técnicas para centrarte, o sea, técnicas pode ser de respiración, de conexión, e entón, eso permíteche empezar a... Non é fácil, como calquera cousa hai que aprender, pero eso... pero digamos que entra un pouco nese mundo, non? Pero quería só mencionar unha cousa, mencionaste a Kafka e hai, como falamos pouco do libro, moito de improvisación, hai persoas que encontraron a Kafka aquí dentro. Aquí dentro hai moitos, é un libro de libros, hai moitas notas a moitos escritores. Bueno, vou descubrir unha cousa do libro, non é que este alfabeto, cando quere escribir a súa obra sublime, como está tan desesperado, fai un pacto co demo, un pacto con Fausto, co demo. E o demo escoita que está tan desesperado e di, que che pasa? E di que non podo escribir unha obra sublime, son un escritor mediocre, non podo. E entón acaba, pois dixe, eu podo che axudar, a cambio evidentemente da súa alma. E a maneira en que o axuda é que lle dá, permite a Alfabeto, este escritor desesperado, facilítalle encontros con escritores clásicos. Entón Alfabeto vai coñecendo escritores clásicos que lle van dando pistas, ideas de como se pode facer unha obra sublime, non? Entón encontrase con Samuel Beckett, encontrase con Virginia Woolf, con Anais Nin, unha chea de escritores, non? Entón, pero quería mencionar isto que diz de Kafka porque él vive nun mundo laberíntico donde non está moi claro cal é o seu lugar saída, non? E entón recordo, pois eso, unha amiga chamou e dixo, isto recordome moito a Kafka, non? Entón, por eso menciono isto que dicías ti, non? Estou chegando a outra conclusión que no fondo me desanima ao mesmo tempo que me dá, pois eso, todavía penso que podo ter recorrido para enmendarme, non? Sí. Pero se verdades conta cando dentro do que falades moi pouco subliminalmente, porque me acabo de enterar eu que son un paisano da rúa. Entonces, fai falta ter unha bagaxe, uns coñecementos previos enormes para abordar de verdade a improvisación, porque digamos que é eso, é dicir, teño que poder pedirlle a alguén que sexa capaz de facer unha narración ordenada, non? Ou de que me toque para Elisa antes de decir que me toco os cencerros ou que me faga unha improvisación de un determinado estilo. Entonces, claro, efectivamente, decir, volvemos, de aí o que me salía a mí o de Kafka, decir, solo se chega o de Granel, é dicir, solo se chega ao surrealismo, solo se chega á superrealidade, non? A superar o que nos movemos os demais, si controlas moi ben esa realidade, non? O sea, si sabes como se move, con cales son os fíos polos que tens que traballar, e cada un na súa arte, non? É dicir, supoño que da mesma maneira se pode improvisar en escultura, en pintura ou en calquera outra disciplina, non? Pero sempre ten que ser, non? O sea, se sabes facer as melinas, moi probablemente despois eche máis fácil improvisar un punto negro sobre fondo blanco, non? Eu quería comentar unha cousa en relación con isto, que para mí a improvisación, a vida é unha improvisación. Por moito que queramos, a vida non vai aí e temos que improvisar continuamente. Para mí a obra, a improvisación é unha técnica máis, non? Para mí a obra, o libro de Celis é unha búsqueda, non? Cando falas de buscar o libro sublime, non? E todo o que aparece aí, a min, debe ser de formación profesional, non? O que me transmite toda a obra é a palabra búsqueda. E a improvisación é unha ferramenta para buscar, para tamén atoparnos, para conectar co inconsciente, para que salga iso que non sabemos de nós, pero tamén eso que non ten que ver con nós. A
aparezcan cousas, non? Pero a mí o máis rico onde me leo o libro é a palabra búsqueda, e hai moitas maneiras, non? De estar na búsqueda, que vamos todo de unha maneira. Entón, é moi rico para mí tamén os autores que van saindo, non? Como tamén profundizando un tema, tamén vamos en ese sentido da búsqueda, non? Ou abrindo moito o abanico e vendo moitas cousas, é dicir, bueno, cada un, agora está filósofo, creo que na vida atopamos a nosa maneira de buscar e de encontrar, e este é un exercicio moi rico para min de búsqueda. Con relación a lo que falabas, por ejemplo, está claro que hay cosas que están regladas y otras cosas que se liberan, ¿no? Por ejemplo, en todos estos años trabajando con la palabra, trabajando con la literatura, era conseguir más agenda. Por ejemplo, una de las cosas que es muy reglada es el significado que poseen las palabras. Es una cosa que está muy reglada. Todo el mundo usa las palabras específicas para poder expresar lo que quiere decir, ¿no? O significado. Sin embargo, cuando Chevis actúa sobre eso, no actúa sobre los significados mismos, porque ya, como decimos en Cuba, se cae de la mata, que ya allí en esa palabra todos vamos a entender qué significa esa palabra. Dependencia de contexto o no, esa palabra puede virar para un lado o para otro, pero si vas a trabajar a nivel sonoro, entonces puedes trabajar con una cosa que hicimos también, que al final todo el proceso también que hicimos en lo de 4-4 es el mismo proceso que botaste en un libro, o sea, horas y horas escribiendo y que la propia energía fuera dibujando a dirección si iba para aquí o para allá, y ibas cambiando, ¿no? El trabajo mucho, o sea, hicimos un trabajo que era trabajo con las vocales. Entonces, por ejemplo, 5 segundos nada más. Quisiera que hiciéramos una improvisación de 1 minuto en la cual suelo usar la palabra casa. Solamente casa. Entonces, para que ustedes vean un poco dónde su bagaje intelectual está ahí, evidentemente, yo también, pero como a la hora de buscar la casa ya no solamente es lo que conocemos todo, que es una casa, sino es cómo él trabaja con la casa a nivel sonoro también y qué significa la casa para él a nivel sonoro, ¿no? Y ahí también se habla de una vida intelectual, pero también es ese valor que se le da a esa búsqueda, y muchas veces te encuentras con una piedra así que te das en la cabeza de que aquello no vale para nada. Pero también hay que tener ese reto, ¿no? de ver la piedra y decir que esto no vale, por aquí está la piedra y vamos a seguir picando ahí, ¿no? Casi. Un minuto. Sentado, quitando un poco la relación de significado porque quieres decir algo en concreto. Al final estás jugando ya dentro de la misma casa. ¿Qué casa es? No se sabe, pero está claro es que son con las columnas vertebrales. Eso es intelectual también, claro. Pero al mismo tiempo también, cuando echas afuera así, lo que te entiendes sonoramente, pues ahí encuentras también un feedback enseguida, ¿no? Sí. Despois hai cousas concretamente no uso das vocais e das consonantes é unha cousa técnica tamén, que as vocais transmiten emoción ou con iso son vocais que as vocais podes transmitir emoción, cariño,
podes facer cousas desas, mentre que as consonantes hai algunhas que son matadoras, ca, ta, ca, pa, ta, pa, ta, pa. Entón, esta creas outra emoción. É diferente se me pode decir aquí, a, e, o, a, e, a, o, estamos todos tranquilos. Pero se me poño a facer empezamos todos a ponernos un pouquinho nerviosos de a ver que lle pasa a este, que para, quero dicir, é unha metralleta, non? Entón, iso é un pouco o poder do sonido, dos sons, non? Que ten, iso tamén ten importancia dentro do... Son cousas que aprendes tamén. Bueno, eu non sei se algo sobre o libro, se queredes preguntar algo máis sobre... Está chegando así un pouco ao cara ao final. Non quero tratar sempre de facer cousas que duren unha hora máximo. Entón, hai 3 ou 4 minutos, se alguén quere preguntar algo sobre o libro ou alguna cousa, ou non sei. Non sei, non. Non se me ocorre, non sei se me queda alguna cousa máis. Bueno, non, simplemente non, eu creo que simplemente quería decir que é un libro enciclopédico, que hai cousas, ao final do libro hai uns apéndices, porque quero decir que hai libros dentro do libro hai como 3 ou 4 libros, é como se varios autores estuviesen escribindo, dentro deles tamén ao final hai outro, nun apéndice hai outro libro, hai unha traducción do francés realizada por unha panadeira francesa, que tamén se explica por qué. Unha traducción dun libro de Balzac, de Honoré de Balzac, que ten sentido dentro do libro. Entón, é unha traducción, chamémosle un pouco adaptada ao mundo femenino, feminista, un certo. Unha panadeira francesa decide traducir, pero adaptalo, digamos, de unha maneira un pouco feminista, porque lle molesta algunhas palabras que aparecen aí, que acaba sendo moi actual, non, o sea, é moi actual hoxe en día isto, non? Como sabemos polas traduccións de Roald Dahl, que están traducindo dunha maneira, cambiando un pouco as palabras. Hai moitas cousas que acaban sendo moi actuais cando realmente eu non as pensei. Eu empecé a escribir este libro hai 5 anos. Pero aparecen temas, o sea, aparece a inteligencia artificial, que ahora está todo o mundo co chat GTP, pois no libro aparece iso, e isto das traduccións, de como se traduce hoxe en día, adaptando a unha linguaxe que non moleste a ninguén, pois tamén aparece dentro do libro, dentro desto, e tamén aparece, hai tamén uns poemas de Manuel Antonio, porque esta Irmandade da Letra, chamase a secta da letra, regálalle 4 poemas ao alfabeto, 4 poemas de Manuel Antonio. Entón aparecen textos de outros escritores por aí polo medio. Eu creo que podemos deixar, non sei se, o sea, deixamos así. Sí, pues le damos un fuerte aplauso. Moitas gracias por vir, non sei se máis que